Temos cruceiros, temos canastros, temos dornillas e temos castros, temos carballos, temos pulpeiras, temos pallozas e temos meigas, temos pazos, temos gaiteiros, temos mare, mariñeiros, temos volviños, vos aguardentes, temos los queixos do mellor leite, temos grelos, temos lagóns, empanadas e mexilóns, afiadores e percebeiros, mariscadoras e botafumeiros, temos feiras e romarías, temos moda e artesanía, temos museos, temos miliarios, temos mosteiros e balnearios, fermos orfaros, postas de sol, lindas fervenzas, campos de golf, temos arte, augas termais, peregrinos e catedrais. E se acaso non abonda, aínda temos moito máis. As fragas do Eume, temos os ancares, temos paradores nos mellores lugares, a Serra da Lastra, temos os xurés e o invernadeiro pa quitar o estrés. Temos magosto, temos castañas, temos castelos e bellas murallas, temos veleiros, catamarás e o prestixioso Festival de Cans. Temos entroido, moita má festa, música celta, rapadas bestas, temos castrexos, temos romanos, temos vikingos que andan mamados, temos tenreira, temos loboi, temos un porquiño que non sei onde foi. Temos dunas, acantilados, temos cordeiros nos verdes prados, temos andainas e maratóns, Semana Santa con procesións. Temos Santiago, temos San Juan, moi bos pementos e tamén bo pan. Temos San Vieito, temos San Froilán, temos ondiñas que veñen e van. Temos galloso, temos luar e temos marisco pa dar de tomar. E se aínda non chegara, temos máis cousas que dan que falar. Radio Ourense, Festa de Historia, Ribeira Sacra, Pastar na Gloria. Temos penedos, temos montañas, temos illas as mellores praias. Temos o Miño, o Canón do Sil. Temos unha terra que vale por mil. Temos teatros, moi bons actores, temos camelias de todas as cores. Temos boas augas, a mellor cervexa. Temos la boina pa por na cabeza, temos lo depor, temos celtiña, boas lampreas, mellores sardiñas, o fin do mundo, temos las rías, temos los versos de Rosalía, a costa da morte, temos o courel, temos cogumelos e moi boa mel. Temos lo remedio pa quitar o meigallo, é un licor café que lle manda carallo, temos la queimada pa tomar la quente. Pero o que máis temos, o que máis temos, é moi boa xente.